respecto das cerámicas e da alfarería do Seixo. Pero aquí hai unha mostra moi representativa e penso que é moi importante a hora de xerar unha identidade forte da bisbarra, porque realmente estas cerámicas, o que estamos a ver desde o punto de vista arqueolóxico, desde o punto de vista histórico, desde o punto de vista etnográfico, ¿no? De todas as entrevistas que pudemos facer ali no Seixo, é que toda esta cerámica non só foi unha industria moi importante, xa como intentaremos amosar despois, dende o século XVIII, incluso antes, senón ata prácticamente a xeración dos nosos avós. Entón, esa foi unha industria moi potente que xerou unha identidade moi forte, porque unha cerámica, ademais, con moita identidade. Podedes vela e hai xente que ve esta cerámica e recoñece perfectamente as súas cores, as súas formas, estas disicacións que podedes ver aquí, que son a marca e identidade da cerámica do Seixo. Ademais, unha cerámica moi ben sellada ao traballo das mulleres, que non é moi común, en xeral na cerámica na Península Ibérica, menos no noroeste peninsular, e o que podemos é aportar un poquinho de historia, un poquinho de profundidade, ¿no? A esta cerámica que penso que é moi importante recuperar. Toda esta industria que foi tan importante para esta bisbarra, que aquí podemos ver que ademais foi unha industria moi complexa, moi completa, porque hai de todo. Hai desde cerámicas para mel, bueno, despois supoño que Agustín falará máis de todo o que foi o traballo de facer as reproduccións. Hai cerámica para mel, hai xarras, hai cántaros, hai para o viño, que é un dos pilares fundamentais das sociedades de antes, do pasado, do presente e do futuro. E ademais tedes oportunidade única de ver tamén pezas orixinais que, como podedes ver, de algún xeito recollen toda esta tradición, que estamos a ver esta cerámica que fixo Agustín, pero ao mesmo tempo mostra unha cerámica de moi longo percorrido, con formas que se perderan, con industrias que se perderan, porque o que pensamos é que a industria do Seixo ten séculos de historia e que nós estamos a ver aquí o último momento desa cerámica que foi tan importante, de xente que incluso puido ver cerámicas na Coruña, que decía, eu teño unha cerámica desta recoñecida incluso na Coruña, que tiña unha distribución enorme. Entón, de algún xeito para nós tamén é moi importante, dende a arqueoloxía, dende a nosa perspectiva, poder aportar o noso grao de area a toda esta historia que non é nosa, pero agora é como se fose nosa. Entón, esperamos que isto sexa a primeira pegada, o primeiro paso para reivindicar e para reconquistar todos esos terrenos tamén que foron incendiados, que foron tan golpeados por os lumes, e que é o único xeito, e que tamén reivindicar o traballo que están a facer dentro do Concello, porque é moi estrano, é unha particularidade que os concellos estean tan volcados na súa historia, no seu patrimonio, na súa cultura. Aquí, ademais, paga a pena, como podedes ver, todas estas cerámicas, toda esta industria, todo isto que estábamos a punto de perder. De feito, despois podedes ver na charla que tivemos a sorte inmensa de atopar un dos fornos que estaban xa perdidos na memoria, no espazo, no tempo, e que podemos recuperar gracias ao esforzo do Concello, e que agora temos a oportunidade de reivindicar cara ao mundo. Entón, a proposta sería, se podedes ver, se podedes agora disfrutar disto, nos imos preparando as conferencias para darlle un pouco de contido a todo isto, que podedes facer tamén preguntas, que podedes tamén comentar e falar, porque tamén é un espazo de diálogo para poder falar desta industria que foi tan importante no pasado e que pensamos que será importante no presente e pensamos cara ao futuro. E tamén reivindicar a xente do Seixo que está por aquí, está Antón, está Lisca, está xente que son os heredeiros de todo isto, e que son eles os que teñen agora as novas xeracións que están por aquí, que teñen que recoller todo isto para levarlo cara ao futuro, porque se non podemos perder todo isto, que, como podedes ver, é unha fantasía, é unha maravilla ter isto aquí. Así que nada, creo que temos que alegrarnos de ser tan privilexiados de poder vivir este momento, e todo gracias ao Concello e a xente do Seixo. Esperamos que pague a pena. Nada, seguimos.